o refrán, ata o 40 de maio non te quite lo saio, pero como o mal tempo nunca foi un impedimento para desfrutar da fin de semana en Galicia, estade ben atentos a todos os eventos que traemos hoxe á Senda Cultural. Comezamos! Comezamos a Senda Cultural cunha exposición e o facemos cunha que se acaba de inaugurar na Sala Nemo Non de Pontevedra, Espuma de tiempo de Arsimiro Luna Rivera. 24 obras de gran formato do fotógrafo coruñés. A mostra forma parte dunha gran colección que o autor realizou nas súas viaxes a países como Cuba, Vietnam ou Camboya. Lugares espectaculares unidos a un estilo moi persoal de Arsimiro Luna Rivera. A exposición poderá visitarse ata o 25 de maio na Sala Nemo Non de Pontevedra. Outra exposición que ademais inaugurou hoxe é Traveling, de Saquín Chaves. A Sala Rivas Briones de Vilagarcía acolle esta mostra onde hai pintura, escultura, obras de papel e mesmo unha instalación do artista Arousá. Saquín Chaves presenta nesta exposición unha selección do seu traballo dos últimos anos, onde se poden visibilizar os diferentes niveis de realidade da súa trayectoria creativa. Traveling poderá visitarse en Vilagarcía ata o 12 de xuño. Maio é o mes da lingua e por iso Pontevedra acolle máis de 40 actividades co único obxectivo de promover o uso do galego. O Pazo da Cultura acollerá mañá a partires das 9 a final do Club de Debate. Pola tarde, nos Xardíns do Dr. Marescot, celebrarase a foliada con apego, unha actividade destinada ás familias e aos máis pequenos. Pola noite chega á cidade o teatro coa visita do Inspector, unha obra do grupo de teatro da Fonte da Tella. O domingo haberá un roteiro pola Xunqueira de Gándara a partires das 9 que durará alrededor de 4 horas. Pola tarde máis teatro coa obra Eu queríame casar de Pedro Brandariz e Lucía Veiga. Un fin de semana intenso para promover o uso do galego dun xeito lúdico e formativo. Esta é a segunda fin de semana de maio e, como sempre, coa segunda fin de semana volve a sétima feira ao Mercado de Abastos. Nesta ocasión tampouco faltará a moda, a arte, as actividades infantís e a música con Joao Tomba e o fillo de Fiusa. Ademais, os nenos e nenas de 6 a 12 anos participarán na grabación de spots publicitarios de produtos da Praza de Abastos. O evento comezará mañá ás 11 e rematará sobre as 3. Un evento para todos os públicos que sempre dá moito que falar. E volve a Pontevedra a iniciativa de moda Rizando o Rizo. Nesta ocasión, a Praza de Ourense é o lugar elixido para que os perruqueiros e estilistas da cidade demostren o seu traballo. A iniciativa que partiu da Asociación Provincial de Perruqueiros tivo nas anteriores edicións unha gran acollida. Mañá sairán á rúa 14 postos da cidade para mostrar os seus mellores estilismos. No evento haberá tamén actividades para os máis pequenos e non faltará un desfile que seguro que fará os veciños desfrutar. Imos agora cun dos eventos máis bonitos da fin de semana. O Festival do Centro Princesa Leticia cumpre 7 anos e para celebralo levará a cabo un talent show en Vilagarcía no que participarán máis de medio centenar de persoas. O Auditorio de Vilagarcía acollerá esta gran cita e, como novidade, este ano os usuarios e alumnos do Princesa Leticia serán os verdadeiros protagonistas. Tamén contará coa colaboración dos alumnos de baile da Asociación Cultural Nidia e participarán alumnos do Colexio Alfonso VII de Caldas, que axudarán no espectáculo no marco da iniciativa Inclusión á Inversa. A cita é mañá a partires das 6 e a entrada ten un custe de 3 euros, que se destinarán á Asociación Amencer. Continúa o Pollo Escena cun novo encontro de teatro afeccionado en Rasó. Esta iniciativa do Concello de Poio pretende achegar as compañías locais de teatro aos veciños. Mañá será a quenda de Fauna 113 Teatro, que presentará a obra Deus, unha adaptación da exitosa obra teatral de Woody Allen. Unha comedia que fará desfrutar a todos os que se acheguen ás 9 ao Centro Cultural Xaime Illa de Rasó. Pasamos aos concertos. Dende Vigo chega mañá a Sala Karma o pop rock de Antifrágil e o indie pop dos pontevedreses de la Casa de los Ingleses.
Antifrágil en la Casa de los Ingleses xuntaranse mañá na Sala Carma a partires das 10 da noite. O grupo vigués fará gozar ao público coas súas cancións de pop como Irreversible, Tejados ou Respirar. Pola súa banda La Casa de los Ingleses presentará por primeira vez o seu último disco La Tierra es Plana. As entradas poden mercarse no local El Pequeño de Pontevedra ou en regalamusica.es a un prezo de 6 euros, ou mesmo na taquilla de Carma a 8. Non vos lo podedes perder. No es más que un cuento ya. Todo lo que me decías por las noches, todo lo que me contabas al llorar, ya no es más que un cuento más, ya no es más que un cuento más, ya no es más, ya no es más, ya no es más que un cuento ya. E rematamos a senda cultural co ciclo de butacas que continúa o domingo no Teatro Principal. A Banda de Música de Pontevedra interpretará a obra A Música dos Deuses o domingo ás 12:30. O director nesta ocasión será David Pérez Trigo. Esta é a penúltima actuación do ciclo de butacas que nesta edición está superando todas as expectativas en canto a calidade e participación. E ata aquí a senda cultural. Nos volveremos o próximo venres, pero ata entón non vos esquezades de desfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.